Grazas á ciencia, sabemos que os océanos son esenciais para as nosas vidas na Terra, pois alén de regularen o clima, fornécennos alimento, oxígeno e enerxía. Ademais, calcúlase que albergan o 90% da biodiversidade do planeta. Imagínalo. Debemos conservalos, e para iso todos temos que nos implicar. La Mar de Ciencia é un concurso de debuxo, vídeo e relato para xoves artistas interesados na ciencia e no mar. Se estudas primaria ou secundaria, queremos que nos contes como crees que a ciencia pode contribuir a conservar os nosos mares. Pon a proba os teus coñecimentos, creatividade e habilidades e inspírate cos materiais disponíveis na páxina web do concurso. Non esquezas presentar os teus traballos antes do 10 de marzo. Podes facelo en castelán, catalán, vasco, en galego e en inglés. Participa de xeito individual e poderás gañar unha viaxe científica ás Illas Baleares para coñecer a investigación do CSIC e embarcar nunha campaña oceanográfica da ICTS SOCIP rumbo ao Parque Nacional de Cabrera. Tamén se premiará con encerado digital a clase que presente o mellor vídeo en grupo. Crea, pinta, filma, escribe. O mar é a mellor inspiración.